Ben, é a segunda vez que o BNG trae esta moción, dado que xa trouxemos algo similar, distinta, pero, bueno, coa mesma natureza, no ano 2022, cando precisamente o Concello empezou a mandar cartas deste tipo, cuestión que se repetiu de novo o ano pasado e que volve a repetirse este ano. Son unhas cartas que nós consideramos que se envían de xeito indiscriminado, e non digo indiscriminado porque se manda unhas persoas e outras non, senón porque se manda ás parroquias de forma, sin un criterio coñecido, e, por tanto, de forma indiscriminada. Hai 2 anos, creo recordar, que empezaron pola zona de Gaioso, logo foi sacar arriba as Pai, Candai, etc. O ano pasado tocoulle a Cela e alrededores, este ano deben andar por Robra, por esa zona dese lado, non? O cal non ten moito sentido que unha actuación que, según nesas cartas figura, ocorreu no ano 2022, se estellan, dosificando, por así dicir, ou por algún tipo de interés mandando en unhas parroquias nun ano e outras parroquias noutro distinto. Nesas cartas infórmase á veciñanza que foi constatado pola Xunta unha situación irregular de distintas parcelas, irregular no sentido de que son parcelas que se atopan en núcleos rurais e ou ben non están convenientemente limpas ou ben teñen especies arbóreas que non permite as leis forestais da Xunta que as haxa. Hai que deixar claro que nesas cartas, nesa comunicación da Xunta, en ningún momento se impón ningunha sanción. Simplemente informa da situación irregular desas parcelas e tamén se informa que no caso de que non se restableza a legalidade, por así decirlo, das parcelas, entonces sí, que nese caso sí pudiera haberse acción. Os 100 euros que se cobran, en ningún momento os cobra a Xunta e nin dice que haxa cobralos. Cobras o Concello de forma discrecional e porque decide cobralo. Eses 100 euros que cobra de taxa o Concello por mandar a carta básase, e vou dicir o nome porque só o nome xa ten tela, Ordenanza Fiscal Reguladora da taxa por elaboración ou reproducción de documentos a instancia de parte e tramitación de determinados expedientes urbanísticos e de xestión de biomasa. Dicir, que ten tela, xa necesitas varios renglós para escribir o nome da taxa que utilizan. Taxa que, por certo, é do ano 2013 e ten graves deficiencias. Empezar por algo que eu non entendo como pode pasar nunha administración pública, cantidad de faltas de ortografía, que xa é algo que chirría o lela, incluso cos medios que hai hoxe, que siga habendo escritos do Concello con falta de ortografía non se poden entender, ou, bueno, neste caso do ano 2013, que é exactamente igual. Ben, dentro do BNG creemos que non hai nada que xustifique que, por parte do Concello, simplemente por facer unha comunicación informativa aos veciños, se cobren eses 100 euros de taxa. Pero é que máis? Non se pode facer, creemos que non se pode facer porque non hai nada legal que permita que o Concello faga iso. E voume explicar. Primeiro, está mandando neste momento, no ano 2025, unha carta comunicando de algo que pasou no ano 2022. Cousa que, home, non sei, habría que miralo, pero que pode ser que esta seña estuvera prescrito. Pero que, ademais, en moitos casos, como é así, a situación xa está corrixida, en moitísimos casos. Con toda a seguridade, non? En moitos deles, a xente que chegou a carta, o primeiro que fixo, dixe, vos ten razón, tal. A parte deso, se a propia justificación de facer eso é porque pode ser un peligro de incendio, non sei en que a cabeza colle, mandar a información de que hai unha finca que pode ocasionar peligro de incendio e mandalo 3 anos despois. Non ten sentido ningún, máis alá de ser un instrumento de recaudación de cartos para o Concello. Non ten outro sentido facer eso 3 anos despois. Pero é que máis, a ordenanza na que se basa en ningún momento se podría utilizar para cobrar eses 100 euros. E tamén me explico. A propia ordenanza di que, además di literalmente, o artigo 2, constitúe a base imponible da taxa o custe estimado da actividade solicitada. Para o Concello, ese custe é nulo ou mínimo, porque, contrariamente ao que se dixo, en ningún momento se fixo unha comprobación ou constatación de que esas fincas estaban en mal estado. En ningún momento, senón non se explica que estiña chegando a xente, cartas a xente que nese momento as fincas xa estaban limpas ou xa estaban cos pinos cortados, etc. É que ninguén, absolutamente ninguén en todo o Concello vira xamais a unha persoa, a un funcionario ou funcionaria do Concello comprobando que esas fincas realmente estaban nun estado que necesitaban unha actuación.
para adecualas ao que marca a lei. En ningún momento. Co cal non se justifica que cobre 100 euros a centos de persoas por un traballo que é realmente mínimo e que o Concello fai habitualmente por moitas cousas que mandarlle cartas á xente. Non ten sentido. Non ten sentido. En ningún caso. Co cal non se podían cobrar estes 100 euros baseándose nesa tasa. Pero hai máis. Ninguén solicitou que lle mandaran esa información. E a propia tasa dice que, no seu artigo 3, que serán suxeitos pasivos da tasa en concepto de contribuintes quen solicite a actividade de elaboración. En ningún momento ningún veciño pediu que se lle informara, co cal non se pode cobrar por algo, por un servicio que non solicitou según que pon a propia tasa. Pero ainda máis, ainda vou máis, noutro artigo especifica o que se pode cobrar por esa tasa. E donde marca o cobro de 100 euros, dio claramente, 100 euros cobrarase por, artigo 5º, elaboración de informes, cédulas, certificados ou de declaracións de naturaleza urbanística, incluso os previstos na legislación de prevención e control integrados da contaminación e declaracións fora da ordenación solicitadas ao amparo da disposición transitoria, terceira, etc. Por esas cousas cobrarán 100 euros. Home, nese listado que acabo de ler eu textual, en ningún sitio está a comunicación de unha posible sanción por parte dunha terceira ou segunda administración. En ningún momento. É dicir, non se encadra en ningún caso. É dicir, por todo o que dixen antes, porque ninguén pediu que se lle mandara, porque os 100 euros non se encadran en ninguna das posibilidades. É porque o traballo non fixo nada que seña acorde co que está cobrando, se podría cobrar ese tipo de esa tasa. E ainda hai outra cousa. O señor alcalde gustalle moito, cada vez que intervén, así sobre o 50-60% do tempo, pásase falando de outras administracións e outros concellos. Vale, isto non pasou só en Outeiro. Pasou en outros concellos tamén. Acaba de pasar, por exemplo, no Concello de Barreiros, donde, vamos, goberna neste momento o BNG. Vale, pasou exactamente o mismo, a Consellería comunicou que había parcelas de moitos propietarios que non cumplían a legislación e automáticamente o Concello informou que a súa obrigación, aparte é unha cuestión de seguridade por temas de incendios, etc., inmediatamente, non esperou 3 anos, nin 2 anos, nin 1 ano, inmediatamente informou aos veciños de que había unha situación que había que corrixir. Punto. En ningún momento se iso ocurriu, ni se pasou pola cabeza, que é alucinante, cobrarlles 100 euros por esa comunicación. É que ten terita o asunto, non? Bueno, pois debido a todo o que dixen anteriormente, dende o BNG pedimos, primeiro, que se paralice o ese cobro, porque non ten sentido, non se pode cobrar, calquera que o reclame vai no ganar, se non é no sitio de noutro, outra cosa que costa máis a reclamación, por iso non se fai, a reclamación que a propia tasa, que se proceda á devolución do que se leva cobrado, porque é completamente injusto que o Concello cobre por iso, se quere cobrar impostos que os cobre, que os suba, que os aprobe e os cobre, pero non pode cobrar por a porta de atrás este tipo de cantidades para cubrir a bancarrota económica na que ten o Concello. E por último, que se derroguen as normas ou as taxas ou as ordenanzas que se usan para facer este tipo de actuación desde o noso punto de vista completamente irregular. Aquí falamos do que dices unha cousa, falamos do que nos dá a gana. Primeira cuestión, eu en ningún momento dixen que non houbera que limpar. É máis, hai que limpar porque en todo caso sería moi perigoso non facelo. Nunca me metín para nada, nin na lei da Xunta, que é certo que aprobouse o bipartito, polo que vexo, a verdad que non me acordaba, pero é igual, pero tampouco se cambiou despois nos anos seguintes, co cal non debe ser tan mala. E hai que cumprila. E non pode haber nin especies que son perigosas para os incendios, nin pode haber fincas en limpar cerca das vivendas, nos núcleos urbanos. Eso está claro, non ten ningún tipo de dúbida. É máis, o Concello tiña que informar automáticamente cando a Xunta comunicou a situación irregular. Creo que o dixen ao principio e manteño aquí é onde faga falta. Iso que quede lugar, que quede claro, porque non veña aquí dicindo que non estamos en conta de que haxa que limpar ou que haxa que cortar os pinos eucaliptos que hai cerca das casas, que iso é mentira. Non só non estamos en conta, senón que hai que cortalos, porque a seguridade... E, por favor, déxeme falar. Non é necesario que levo todo. É necesario cortar porque é un perigo para as persoas e para os bens das persoas. Perdone. É o último pleno que vai estar, non lle vale a pena quedar mal. Bueno, non lle gusta que lle digan as cousas, Quer dicir as súas tonterías, encima non quere que lles corrixen. Eu digo claramente e que quede constancia en acta. O BNG sempre é partidario de cortar e limpar as fincas que poden supoñer un peligro para os incendios.
O único do que trata esta moción é do cobro dos 100 euros por informar a xente de que ten algunha finca que non cumpre a legislación. É do único que estamos a falar. Primeiro punto. Segundo punto. Vou ler o que pon, esta carta é do 25 de xaneiro, firmada por vostede. Eu non me invento nada. Leo o que pon aquí. Logo vostede pide á secretaria que faga informes sobre o que vostede queira. Pero eu leo o que pon aquí. E pon, resolvo. Primeiro punto, outorgar un prazo de 15 días, etc, etc. Nada que obxetar. Segundo punto, advertir que de non levar a cabo esa limpeza, tal cual. Nada que obxetar. Terceiro punto, e leo textualmente o que pon a carta firmada polo señor alcalde. Liquidar aos interesados unha cota tributaria de 100 euros pola tramitación do expediente, de conformidade co artigo da ordenanza fiscal reguladora da taxa por elaboración ou reproducción do documento, a instancia de parte a tramitación de determinados expedientes urbanísticos e a gestión de biomasa. En ningún momento se fala da taxa que leva usted media hora falando dela. En ningún momento dice que se cobra uns 100 euros debido a esa taxa. Dices que cobra 100 euros debido a esta. E foi a que nós estudiamos, a que eu leín e a que eu mirei. Se teño que mirar a outra, igual a topo dos tantos artigos por que considere que non se poden cobrar. Pero eu dixen claramente que aquí estáse cobrando 100 euros en base a esta taxa. Non pon en ningún lado. Busque como queira outra ordenanza para que justifique este cobro. Está falando que liquida en base a esta ordenanza. Vale, e creo que quedou claro que esa ordenanza non se pode usar. Hai outra, pois mirarémolo. Que máis? É certo que, non me acordo en que ano foi, debe ser no 18, 19, ou así, o BNG votou a favor de a ordenanza de xestión de biomasa. Home, é que había 6 meses ou así que presentáramos nós unha proposta para que se fixera unha taxa nesa liña, sobre todo en base a cortar os abusos que estaban a facer as empresas madeireiras cando retiraban madeira, que destrozaban todo e andaban como se fora todo a súa casa. E, pasados 6 meses, daquela non se aprobou, é como pasa normalmente, pasados 6 meses, o Concello trouxe unha taxa moi mellorable, por suposto, moi mellorable, pero cando menos que intentaba controlar un pouquiño o que fan o traballo das empresas madeireiras cando retiran madeira. E o BNG votou a favor. É certo que se pretende usar esa taxa, como eu vexo, que van pretender usala para outras cousas, pois habrá que replantearse ese apoio. Pero, en principio, eu sigo dicindo que é necesaria esa ordenanza que regulara o traballo das empresas madeireiras. Pero é que esta carta en ningún momento se basea, por menos hasta o 25 de xaneiro. Solo se fala da ordenanza de tramitación de determinados expedientes urbanísticos, etc. Os artigos que eu lín aquí. Non hai outra. Por cal, por favor, falemos do que haxa que falar e non se inventen cousas ou argumentacións que non están postas por escrito, porque entonces díganlo, o preparamos. Pero é que non ten sentido, non ten... Bueno, pois dice que hai recursos postos. Non teño ni idea, que non sei como están os recursos, están ben feitos, mal feitos, asegúrolle que non vin absolutamente ningún. Pero cando se resolvan veremos, a ver que xuiz dice que se pode cobrar eso en base a esta taxa que pon aquí neste artigo, este párrafo que acabo de ler. A ver, non sei, home, ou xa hai xuices para todo, pero bueno, así é todo algún decente hai por aí. O que sí.